Bienvenidos a una nueva entrevista en Atlántico Televisión. En esta ocasión estamos con Julio Alonso, autor del libro Do baile da gaita a muiñeira y profesor de musicología en el Conservatorio Superior de Música. Encantada, Julio. Hola, encantado de estar aquí. Bueno, en primer lugar, quería preguntarte cómo nace la idea de escribir Do baile da gaita a muiñeira. Bueno, realmente o que é o libro publicado por Galaxia neste ano é, digamos, unha síntese da tese de doutoramento que eu defendín no ano 24. Entón, bueno, a partir da defensa da tese, tamén a través dos medios, entre eles Atlántico Idea, circulou, non? Esa noticia da defensa desa tese e pois Galaxia puxose en contacto comigo e a partir de aí empezamos a traballar pois en transformar, non, esa tese de doutoramento nun libro máis de divulgación. E como foi un pouco ese proceso de transformación dunha tese que pode ser algo máis denso a algo máis lixeiro como é un libro? Bueno, pois é laborioso porque claro, a tese de doutoramento non contén moitos datos, moita información. Bueno, un cando investiga non vai atopando todos eses datos, pois considera que son importantes, non? E despois a hora de ter que reducir pois para a realización dun libro deste tipo, pois custa non decidir, bueno, pois que eliminas, que non eliminas, que sintetizas máis, menos, que tens que un pouco non pois poñerte na pel dese posible lector e, bueno, decidir non que pode ser máis interesante, digamos, para un público xeral e non tanto para un público, digamos, de nivel, non nivel, sino de un público ou como é unha tese non que se presenta na academia, que debe cumprir non pois unha serie de requisitos, etc. Que diferencia este libro de outras publicaciones de igual música tradicional gallega? Bueno, a ver, a diferencia quizáis está en que dentro do que son os libros non de música tradicional galega os hai aqueles que parten non pois da experiencia, digamos, do autor, non? O que volca, o que presenta non nese libro pois é a súa experiencia, a súa práctica arredor da música tradicional, etc. Neste caso é un libro que parte dos datos, é dicir, da búsqueda en diferentes arquivos, en diferentes bibliotecas, non dende o século XVII, eu recollo información dende o século XVII ata o século XIX. Fundamentalmente o que fago é buscar esa información nestes arquivos, nestas bibliotecas, e a partir de aí e deses datos, pois construir non o relato. Quizáis, penso que a diferencia máis grande, non? Que pode haber entre un tipo de libro máis que parte da experiencia ou que parte de un traballo de investigación de datos. E cuál foi el principal objetivo que perseguía con esta investigación que foi su tesis? Bueno, eu veño traballando no campo da música tradicional como docente, non? Levo xa pois máis de 30 anos na docencia da música e, bueno, como docente pois tamén non no contacto co alumnado van surdindo preguntas, van surdindo cuestións nas lecturas que tamén non un fai pois vai vendo onde hai non pois eidos que todavía están sin investigar, que posibles non digamos liñas de investigación e bueno, eso levoume pois a esta pescuda, a esta investigación onde precisamente ir tapando non eses ocos, interesarme por esas cuestións que non aparecían tan claras pois noutros traballos, etc. E realmente eso foi, digamos, o motor non inicial e a partir de aí xa de ir atopando pois esa información, eses datos, todo eso, pois levou a este traballo final. Un pouco retomando lo que me comentaste antes del proceso de investigación, claro, tanto o baile como a muiñeira é patrimonio inmaterial, porque é unha acción, basicamente. Entón, costou
che moito atopar igual documentos máis antigos, dos séculos escuros, por exemplo, é así? A ver, como digo, eu o que fixen foi buscar neses arquivos, nesas bibliotecas, ir hacia atrás, non? Buscando información sobre o que é a muiñeira, sobre o que é a gaita galega, que sería o antecedente da muiñeira fora de Galicia, na península, como se denomina, non? A muiñeira fora de Galicia, no resto da península, e tamén pois atopei outras denominacións como chouteira, como ribeirana, carballesa, redonda, etc. E fun investigando, digamos, buscando pois datos arredor desas diferentes denominacións, no, que recibe pois a muiñeira ao longo do tempo. A ver, é complicado porque, bueno, moitas veces tes que coller pois esas obras manuscritas e ir pasando, non, folla a folla e ver se realmente hai nela pois algunha información sobre isto, neste caso, non, sobre a cuestión da muiñeira. E iso, sobre todo, é laborioso, leva tempo, non? E despois de realizar la investigación, tú, como experto y docente, ¿qué papel consideras que desempeñó la muiñeira en la construcción de la identidad cultural gallega? Bueno, a ver, digamos que no século XIX, ¿no? Inspirados polo que é pois, o romanticismo, non? Os nacionalismos, en Galicia, dende pois, finais dos anos 30, 40 do século XIX, non? Tamén ligados aos provincialistas, etc., pois hai, digamos, unha intención de buscar elementos efectivamente que axuden a construir unha identidade propia galega, non? Eu creo que, bueno, pois no musical, concretamente, a muiñeira, digamos, que vai a ser aquel elemento que eses historiadores, que esas elites, non, do momento, pois seleccionen como o paradigma ou como, digamos, o elemento que para eles mellor identifica a Galicia e co que eles se sinten, non, maiormente representados. Entón, van a construir todo un relato, unha narrativa arredor, non, do que é a muiñeira, o que significa, etc., e van a tratar de potenciala como símbolo identitario. Igual esa muiñeira del pasado, ¿consideras que cambió mucho la forma de interpretarla con el paso del tiempo? ¿O se mantiene bastante fiel a sus orígenes? Bueno, a palabra fidelidade unida á tradición dende o meu punto de vista non se leva moi ben, non? Quer dizer, a tradición é algo vivo, a tradición, é dicir, aquilo que permanece é porque é capaz de adaptarse, de cambiar, por lo tanto, eso, adaptarse, non, aos tempos, como a progresión que se vai sucedendo. Por lo tanto, se a muiñeira permanece hoxe en día é porque foi capaz tamén de adaptarse pois aos gustos, á estética, etc., deste momento. Isto non significa que cambie totalmente, nin tampouco permaneza totalmente, senón que, bueno, pois hai unha base que será común á muiñeira, haberá elementos, non, comuns a esa muiñeira do XIX ou incluso do XVIII, pero hai outros que irán cambiando, que foron cambiando ao longo do tempo, sen dúbida, senón, se tocáramos agora ou se escoitáramos unha muiñeira tal como se canta ou se tocaba, non, no século XVIII ou XVII, pois igual non nos parecería unha muiñeira, non? Se non diríamos, bueno, isto é algo parecido a unha muiñeira, pero non é o que nos consideramos muiñeira, pero é parecido. E ¿qué riesgos considera que afronta actualmente la música tradicional en estos ámbitos? ¿Cuál es tu opinión al respecto? Riscos da música tradicional? Bueno, a ver, é que, claro, a música tradicional realmente é algo, non, que, a ver como explico, non?
que ten que estar vivo, non? Quero dicir, cando esa música pois empeza a cambiar, non, o seu lugar orixinal de execución, cando empeza a cambiar pois a instrumentación que acompaña, cando empeza a cambiar a forma de interpretar, etc., pois xa non é esa música tradicional, é algo que parte desa música tradicional, pero é unha cousa diferente, non? Entón, bueno, mentras siga habendo xente que siga cantando, tocando, non, e manteña viva pois esa música tradicional, pois aí continuará, non? É un pouco, hilando isto como acabas de contar, en la música actual gallega, especialmente en géneros más urbanos, sí es cierto que se están incorporando elementos de folk muy activamente. ¿Crees que esta mezcla entre lo urbano y lo folk está ayudando a que la gente se interese más por la música tradicional? Pois sí, creo que sí, porque bueno, pois achegará a música tradicional pois un público, non? Sobre todo xoven, afín, digamos, a outros estilos, que cando se mesturan, non? Cando se fusionan, bueno, pois é a forma, a través desa fusión, de coñecer esa música tradicional. Por lo tanto, sí, imagino que sí. E si eso, digamos, é o que actualmente pois a xente demanda e o que gusta, pois, como decíamos antes, igual que cambiou en séculos anteriores, pois a mellor a evolución hacia o futuro vai por aí, non o sabemos. Y ya para ir finalizando, si tuvieras que resumir en una idea la importancia de la muiñeira para Galicia, ¿cuál sería? Bueno, a idea é que digamos que a muiñeira realmente non só para os galegos, sino fora de Galicia, é a música que representa a Galicia e o galego, non? Cando isto se ve, cando de repente, pois en Argentina ou en Cuba, en calquera lugar, non, onde hai emigrantes, pois de repente, non, xurde unha gaita tocando unha muiñeira, pois non hai que decir nada máis, non? Ali está presente Galicia, simplemente con ese acto, non? Pues muchas gracias por venir hasta aquí y darnos un poco de tu tiempo en esta entrevista, Julio. Y nada, nos vemos en una próxima entrevista en Atlántico Televisión. Pues nada, moitas grazas.